Osé é un día especial, como son todos, nos que recoñecemos talento das mulleres. Certamente, somos moi talentosas, moi particularmente as mulleres galegas, e dende logo as da nosa provincia, non? Oxe, que estamos recibindo a Pili Reñones acompañada da súa nai e do seu pai, que teñen moito que ver con que se adique desta forma extraordinaria a fotografía. Solo quero dar as gracias a esta nosa casa que hoxe me abriu as portas da súa entidade para dar vida, un poquinho máis de vida, a estas obras. Quero dar as gracias de forma especial a Carmela por todo o que fixo por min. Quero dar as gracias ao Xío, gracias aos meus papás por aquela cámara de 5.400 pesetas que está na casa factura, e a miña familia, que hoxe non pudo estar por motivos de traballo, pero que están comigo igual aquí. Sería impensable que anos atrás que se lle dese este representatividade, este sinxelo ato, que un ato sinxelo é un detalle simplemente, e colocar unhas fotografías nas paredes dun edificio no que pasa moita xente, e que para min antes me sentía tan gracia, a verdad que me enche de orgullo, te creo que quero agradecer. Estou profundamente orgullosa e agradecida de que pensara que a Deputación de Pontevedra era unha administración que podería ter a honra de ter dúas fotografías, que ademais son dúas mulleres, non? Dúas mulleres que falan de esas mulleres que tamén crearon economía, non? As mulleres das que somos herdeiras, non solamente das creadoras, como é Pili Reñones, sino as mulleres que traballaron ao longo de toda a historia, non, en diferentes ámbitos, son a forza que nos empuxa hoxe a todas, son a nosa luz na batalla, a luz na batalla da que falaba Pardo Bazán.